rato que temos un pouco que serían as axudas aos investimentos en transformación e comercialización de produtos agrarios. Entón, os quería simplemente facer un matiz e é que hasta o ano pasado nos a través desta línea de axudas subvencionábamos investimentos de todo tipo de sectores de actividade. Son axudas que están cofinanciadas pola Unión Europea, polo FEADER, dentro dun programa operativo que ten Galicia hasta o ano 2022. Sin embargo, a partir deste ano, para o sector do viño vai haber unha línea de axudas específicas derivadas dun programa español para o sector do viño. Nesta convocatoria de 2018 realmente vai haber dúas: a xeral para todo tipo de actividades agroindustriales, salvo o tema do viño, e unha específica para o viño. Estas axudas están financiadas pola Unión Europea, polo FEAG neste caso, hasta un 100% do que sería o investimento subvencionable. Entón, seguindo un pouco o esquema da línea de axudas de carácter xeral que vos comentei antes, vou explicar un pouquinho que sería subvencionable. Entón, nesta línea de axudas, así con carácter xeral se subvencionaría o mismo da línea xeral, pero hai unha serie de cousas que na xeral non se subvenciona e que aquí sí, que vou vos comentar agora. Con carácter xeral se subvencionarían os investimentos directamente destinados á produción de produtos vinícolas, o sea, todo o que sería a transformación da uva hasta embotellado, envasado, etiquetado os produtos do que sería a adega, que é o habitual. Tamén se subvencionarían os investimentos directamente relacionados co control de calidade, os investimentos directamente relacionados coa comercialización dos produtos vitivinícolas, tanto comercialización a nivel mayorista como a nivel minorista, e tamén investimentos directamente relacionados con usos administrativos ou xerais do que serían as instalacións da área de comercialización. O sea que a nivel, digamos, conceptual é algo máis amplia que o que sería a línea de axudas de carácter xeral que manexamos nós para industrias. Si é moi importante en todo caso ter en conta que non son subvencionables os investimentos relacionados con todo o que sería no turismo. O sea, comercialización e tal, sí, pero no turismo eso, digamos, estaría excluído desta línea de axudas. Ainda que evidentemente pode haber outras líneas de axudas tipo GDR, etc., porque podría entrar ese tipo, digamos, de actividades. Gastos subvencionables, pois son prácticamente os mismos que había en línea de carácter xeral, salvo que sería a compra de terreos. O sea, todo o que sería construcción, adquisición, mellora de bienes inmuebles entraría, a compra de terreos aquí no, na outra sí, compra de maquinaria e equipamentos, os custos do que serían horarios de proxecto e dirección de obra, adquisición e desenvolvemento de programas informáticos, patentes e licencias, todo eso entraría. O sea, en resumen, a nivel conceptual, como vos comentaba, entra o mesmo, salvo a compra de terreos, que nesta línea de axudas non se pode subvencionar. Axudas máximas. Temos o mesmo problema que pasou, digamos, anteriormente coa outra línea de axudas. Pero vos comento, con carácter xeral, para todo o que serían pymes, a axuda pode chegar hasta un 40%. No caso de que non sean pymes, que sean empresas de maior tamaño, e neste sector a nivel cooperativo non hai ninguna, claro, aí a porcentaxe de axuda sería inferior, sería entre un 10 e un 20%, pero como decimos, sendo no voso caso, esa axuda chegaría ao 40%, que é importante. Requisitos adicionais, pois igual que vos comentaba no caso anterior, na línea de carácter xeral, pois que hai un montón de requisitos que comentaba os principais, aquí tamén vos quería comentar algúns máis relevantes. Entón, algúns máis relevantes, o tema do que serían as tres ofertas. É un requisito idéntico ao que hai, digamos, para a línea de axudas de carácter xeral. Para cada tipo de gasto que se plantee, hai que presentar un mínimo de 3 ofertas de diferentes proveedores para presentar a solicitud de axuda. Esas ofertas deben corresponder a empresas que non estén vinculadas entre sí, que o seu obxecto social, o imposto de actividades económicas, corresponda á actividade ou produto, digamos, que vai ofertar, e que figure lo que sería cada unha desas ofertas un detalle moi detalladamente todos os conceptos que incluye. Como vos comentaron no caso anterior, un requisito que pode parecer moi burocrático, moi administrativo, pero que é moi importante facelo ben, porque lle dá muitísima importancia a Comisión da Unión Europea e, por tanto, para evitar problemas é interesante facelo, digamos, ben. Outro requisito, outra cuestión aquí, quizá moi peculiar e que é conveniente destacar é que, a diferencia da línea de axudas de carácter xeral, donde os fondos e toda a xestión depende exclusivamente do que sería a Consellería do Medio Rural,
E, por tanto, a Consellería, digamos, con os fondos ten uns criterios de selección e, en función deles, ao final, determina que proxectos se van a subvencionar e, en fin, todo relacionado con eso. Nesta línea de axudas, os fondos disponibles son fondos que existen a nivel estatal, a nivel de toda España. Entón, a cuestión é que, digamos, as solicitudes da Comunidade Autónoma de Galicia van, digamos, de alguna forma a competir ou a formar parte dun paquete que estaría formado por todas as solicitudes de adegas que hai en España que van a presentar en todas as comunidades autónomas. E, por tanto, ainda que hai uns criterios de selección que son os mesmos, digamos, a nivel estatal, ao final, que se poda subvencionar un proxecto de Galicia ou non, vai a depender das peticións de axuda que poda haber nestas comunidades autónomas. Entón, nese sentido, ao final, a través do que se chama a Conferencia Sectorial de Agricultura e Desenvolvemento Rural, que é do Ministerio, que forma parte, digamos, das comunidades autónomas, a través desa Conferencia Sectorial é cando se vai a determinar o mínimo, digamos, de puntuación necesario, que estamos en criterios de selección, para poder acceder a estas axudas, que dependerá en cada ano das peticións que poda haber a nivel, digamos, de toda España. En todo caso, vai haber un mínimo de puntuación, que sería 20 puntos, que se non se acada, non se pode acceder a as axudas. Os adianto, en todo caso, que no caso, digamos, de Galicia, e concretamente no vosso caso, das mesas cooperativas, eses 20 puntos se alcanzan facilmente. O sea que, chegar ao mínimo vai a ser fácil, pero vai haber unha indefinición sobre se ao final se pode subvencionar os proxectos presentados aquí, porque dependemos do que se presente, digamos, en outras comunidades autónomas. Ese, digamos, é, quizá, a principal peculiaridade que ten este sistema de xestión destas axudas, que fai que non se poda saber a priori que se pode subvencionar. Con respecto á compatibilidade destas axudas, hai que indicar que pasa un pouco, digamos, coas axudas que hai de carácter federal, que, ainda que son compatibles con outros fondos, sempre que non sean da Unión Europea, sin embargo, non son compatibles con instrumentos financieros, tipo como os comentaba antes, por exemplo, préstamos do BEI, do Banco Europeo de Investimentos, que, ainda que son préstamos a tipos de interés de mercado, por levar fondos da Unión Europea, non son compatibles con esta línea de axudas. E con respecto ao prazo de solicitude, indicar que a convocatoria se publicará previsiblemente mañá, o prazo de solicitudes rematará dentro dun mes, que sería o día 26 de febrero. E, en fin, así, digamos, moi brevemente e esquemáticamente, serían un pouco, digamos, as características desta segunda línea de axudas. E, en fin, quedo a vosa disposición tamén para calquera tipo de aclaración, duda, ou así. E xa vos digo, en todo caso, se posteriormente tedes dudas, aclaracións, se queredes presentar algo, pois xa contactado directamente con nós, e podemos falar con máis detalle sobre as cosas, digamos, cuestións que podes presentar. Bueno, es que realmente son novedosas, son estas últimas, aunque xa houve outro programa nacional tamén, creo que no ano 2014, creo recordar. Pero bueno, son estas últimas das adegas, para as adegas de viño, e a miña pregunta vai un pouco con esa, porque como son novedosas, aí nesa conferencia sectorial en Madrid podese, porque eu teño, por exemplo, aí tamén están as axudas de reestructuración que levan outro departamento da Xunta, etc, etc. E sei que en certa medida se reservan partidas a veces entre comunidades autónomas, ou vai a ser percibides dende a Consellería que vai ser competitividade pura e dura, ou vai entre as diferentes comunidades, ou vai haber certa reserva de fondos. Vamos a ver, hai competitividade pero hasta cierta medida. No fondo, o Ministerio, despois de existencia das comunidades autónomas, porque non acaba de establecer un criterio claro, ao final, o Ministerio vai intentar garantir que todas as comunidades autónomas teñan un mínimo de subvención, precisamente para evitar que poda haber comunidades autónomas nos que o sector do viño teña un peso moi importante e podan acabar fondos. Entón, o que vai a facer o Ministerio realmente é utilizar un sistema no que cada comunidade autónoma vai a recibir unhos fondos que van a ser proporcionais ás solicitudes de axuda que teña esa comunidade autónoma con respecto ás que hai a nivel de toda España, vale? O sea, que é un sistema objetivo. O que quere decir é que se ao final Galicia, por decir algo, ten de todas as solicitudes de axuda que se presenten, que cumplan requisitos, representa un 5% de todas as que hai en España, o Ministerio lle vai asignar as solicitudes de Galicia o 5% do orzamento que haya disponible para todos.
E, por tanto, o que faremos logo aquí en Galicia será, con ese 5%, ir aplicando, teríamos, digamos, todos os proxectos todos os proxectos presentados, ordenados por puntuación, iríamos asignando ese 5% de fondos aos primeiros hasta que se agoten os fondos. Entón, o modo é que efectivamente este sistema evita que poda haber comunidades autónomas que acaparen, digamos, todos os fondos por ter moitos proxectos. Entón, o sistema vai ser tal cual. Entón, sí. A outra pregunta é para canto nos vai a durar o presuposto? No, en principio, a ver, a diferencia do período anterior, onde hubo a lamentable experiencia de que o Ministerio gastou nun ano os fondos todo o período, o Ministerio parece ser que aprendeu dese erro, e para este período, dado que o orzamento, digamos, que ten disponible a Unión Europea para este programa é un orzamento anual, o Ministerio vai a gastar, o sea, vai a permitir, bueno, non lo comentei antes, a verdade, é importante, os proxectos de investimento para o tema do viño poden ter hasta 2 anualidades, a primeira e a segunda. De feito, na primeira anualidade ten que ser como mínimo un 50%. Entón, o Ministerio que ten previsto ahora mesmo é que nesta primeira convocatoria se gaste o orzamento da primeira anualidade, que neste ano sería o ano 2019, e parte do que sería a segunda anualidade. Entón, iso que vai a permitir é que efectivamente se garantice que os fondos das seguintes anualidades queden intactos. Se ven a consecuencia pode ser obviamente que ao mellor dos proxectos presentados queden fora o 20, 30, 40%. Pero efectivamente con ese sistema establecido hai garantías de que non se agoten os fondos tan rapidamente como no período anterior. Ese, digamos, sería o sistema. Moi ben. Bueno, pues entón... Moitas gracias.